Pois sí, agora teño un tipo Pro. Por se non o sabedes, o tipo H morreu, rip. Xa fai tempo, xa fai tempo, xa fai 6 meses ou máis, non sei. Foi despois de 3 meses de compralo, creo, ou algo así. Nun día para outro, puxen a cargar e o levantarme, pois a pantalla non encendía, e ostras, que raro. Tocaba o reloxo e vibraba e notabas que as cousas que estaban aí e funcionaba, a interface e demais, é dicir, o reloxo estaba vivo, todo, menos a pantalla. Falei con Amazon e dixeronme, bueno, arreglar non podemos arreglarcho, así que devolvemos o diñeiro, devolveron o diñeiro íntegro, os 130 euros. Estiveron aí nun cheque regalo parados en Amazon hasta que saliu este, o Pro. E dixen, buah, é meu. Esperei un tempo ata que me deu gana de compralo. E atopei unha oferta por 212 euros, que normalmente estaba 250. E pilleno, non o dubidei 2 segundos. Puxe unha enquisa en Instagram si iba a compralo, si compralo en negro ou en plateado. Eu quería en plateado porque máis que nada seguro que a esfera do negro era pintada, entón cos golpes e demais iba a sair o negro e iba a quedar feito un cristo, así que mellor en plateado. Pero vamos, fixe un enquisa en Instagram para ver que decía a xente igualmente. E iso, levo dende, non sei, igual xa ten un mes. As impresións que me dá, pois é moito máis grande que outros, se nota, de feito para a miña muñeca é enorme. Pero facíame ilusión telo, ten NFC, xa vos ensinarei. E vai moi ben, ten este sistema de doble pantalla que cando non estás vendo encende esta e non gasta nada. E despois, pois tema normal. E nada, isto é todo por este primeiro vídeo de primeiras impresións do T-Watch Pro. Espero que vos gustase. E veña, mirámonos no seguinte. Chao.